Os representantes dunha trintena de entidades e produtoras galegas e portuguesas participaron en Ourense no terceiro encontro de coproducción audiovisual Portugal-Galicia, que por terceiro ano consecutivo organizaban a Axencia Galega das Industrias Culturais e o Instituto do Cinema e do Audiovisual de Portugal no marco do Festival de Cine. Este foro bilateral desenvolveuse no Liceo. Tras a recepción oficial, deron comezo as máis de 80 reunións concertadas pola organización para que os responsables das compañías acreditadas entrasen en contacto directo con potenciais socios estratéxicos cara á coproducción de proxectos para cinema e televisión. Esta iniciativa preséntase como unha necesaria plataforma para afondar nas relacións entre os sistemas audiovisuais galego e luso, tanto no eido institucional como profesional. Situar esta xuntanza como unha actividade dentro do UF facilita a posibilidade de sumar esforzos para a proxección internacional do cinema galego e implica activamente a Xunta na filosofía do festival de lle sumar a carteleira de proxeccións sinerxias de traballo dinamizadoras do sector audiovisual en toda a súa extensión. Ademais dos representantes institucionais, este terceiro encontro de coprodución propiciou o intercambio entre 15 entidades galegas e 12 portuguesas. Os participantes chegaban a este foro tanto con proxectos cinematográficos como televisivos en fase de desenvolvemento que puxeron en común nas roldas de reunións na procura de novas oportunidades de financiamento. O obxectivo último é a coprodución de produtos audiovisuais que, ademais da colaboración económica, implique tamén o intercambio de profesionais técnicos e artísticos entre ambas as dúas beiras do Miño.